un partido que xogou como visitante. Ainda que o partido diante do Dorneda tamén tivo a súa miga, a súa dose de polémica, con ese penalti por un... non imos chamalo empurrón, máis ben empurrín. Contacto. Sí, sobre David Francho, que transforma o penalti. E Alexandre, presta atención, Óscar, a este golazo de Dani Deza. Está mal. Lanzamento de falta á mesma escadra. Empataba deste xeito o Dorneda. Como ves, no campo do Dorneda os goles sempre son moi semellantes, ou en accións de estrategia, ou en xogadas como esta, accións embarulladas. Que pouco se pode facer máis aquí este campo. Acabou marcando Carlos, minuto 92, o Dorneda, o Somoza, impresionante. Non perdeu en toda a temporada e estamos comezando a segunda volta en ningún partido cando xogou fora da casa.